En Pardiñas medíanse Somoza 60 Comba. Os dous conxuntos demostraron por que levan tanto tempo sen gañar. No primeiro tempo, poucas veces se rachou o mediocampismo. José Luis tivo a opción de adiantar os locais con este remate. Pouco despois, a alternativa foi pro Santa Comba, pero Iván enviou o balón fora. A beira do descanso, Nieto perdeu os nervos co colexiado e despois de ver o primeiro cartón amarelo por unha falta, viu o segundo polas súas reiteradas protestas. Coa superioridade numérica, no segundo tempo, Somozas dominou e puido adiantarse nesta falta lanzada por Cata, pero Carlos estivo seguro. Tamén o estivo guardarredes somocense noutro lanzamento directo, a cargo de Pibe. O remate houbo táboas, o que supón 6 xornadas sen gañar pros locais e 9 pros conveses. A afección do Ordes vive os encontros pegado ao transistor, pendente da loita polo descenso. O choque perante o Coruxo destacou polo centrocampismo e a falta de ocasións. A primeira no 25 da primeira parte, onde Richie no man a man falla ante Ríos. O Coruxo foi quen puso o perigo e Mouriño estivo a piques de marcar nesta volea, pero o guardamallas local estivo atento. Xa na segunda parte, Josiño intentou uno dentro do centro do campo, pero o balón marchou por riba da portería. No 33 foi protestada esta acción de Carnuti sobre Richie, a bancada pediu penalti, o colexiado non o interpretou tal. E nos minutos finais chegou unha xogada do Ordes. Dani Brea non foi quen de aproveitar o erro defensivo e quedou sen ángulo. Deste xeito finalizaba un encontro triste e sen goles. O empate deixa insatisfeitos os dous conxuntos. O Ordes segue na zona perigosa da clasificación.